Festiclán, váyase por Vilagarcía, por os refuxados e pola cidadanía. Unha, dúas e tres. Xa queda menos para que números como estes se repitan polas rúas de Vilagarcía. Entre o 10 e o 15 de agosto volve o Festiclán a capital arousá, cunha terceira edición na que busca a súa consolidación. Vamos a ter máis funcións que nunca, vamos a aumentar un espacio diario ás 9:30 na Praza de Galicia cun escenario, vamos a ter máis pasarrúas, vamos a manter o certame intergaláctico onde a xente de Vilagarcía decidiredes quen é o gañador desta edición de Festiclán. Moita calidade, moito ritmo, moito humor. Será tamén a edición máis internacional, a colombiana Chiminigagua, cos seus zancos en patins, a brasileira Circo Noato ou a belga Okidok son algunhas das compañías que participan este ano. Damos un pulo definitivo traendo unha escolma de compañías internacionais de primeirísimo nivel, con compañías de Colombia, de Bélxica, de Argentina, traemos compañías estatais de altísima calidade premiados en diferentes festivais e mantemos unha gran representatividade do puxante circo galego. Xa é o terceiro ano que esta proposta cultural ven completar a programación das festas de San Roque, cos mellores espectáculos de clown para todas as idades. Cada ano está máis consolidado, cada ano non hai que máis que vir a disfrutar deses días en Vilagarcía para ver como nenos e maiores disfrutamos do Festiclán. Se algo caracteriza as festas de Vilagarcía, se algo caracteriza o verán de Vilagarcía, son as nosas rúas cheas de vida. Tanto música, tanto espectáculos culturais. Este ano o clown mesturarase tamén con outras citas das festas de San Roque, como o certame intergaláctico e os superroquiños.